Estaba lá fora. Raiders. Es gribu iejāt pilsētā uz ēzeļa mātes, lai ļaudis izklāj savas drēbes uz ceļa un kaisa to palmu zariem. Var arī ziedus bez kātiem, tikai ne lilijas, krizantēmas un margrietiņas, jo tās mani skumdina. Es gribu braukt uz templi Mercedes-Benz S klases auto vai vismaz Audi A8. Un lai pie tempļa man lej uz galvas dārgu svaidāmo eļļu ar vieglu muskusa noti. Lai varu darīt brīnumus visu ļaužu priekšā ar 120% atdevi, gan jaunus, gan vecos labos, meitenes uzcelšanu, dīķes koka nolādēšanu, mēnesserdzīgā zēna dziedināšanu. I'm sorry, this bastard is too long. Lai varu pēc tam sēdēt ar saviem asistentiem, uzēst jēru un iedzert no biķera. Tikai ņemiet vērā, ka daži no viņiem ir vegāni, un lai naktī viens no 12 nāk un noskūpsta mani. Xinete. Quero entrar na cidade a cabalo dunha asna e quero que a xente estenda os seus mantos na estrada e adornen con colas de palmeira. Flores en talos tamén servirían, agás lirios, crisantemos e margaridas por me causar tristura. Gustaríame chegar ao templo nun Mercedes-Benz clase S, ou polo menos nun Audi A8, e que unxan a miña cabeza con óleos caros, cunha resenda almizcle. De modo que poida executar milagres ante a multitude cun 120% de dedicación, tanto novos como vellos clásicos. Resucitar a rapaza, maldicir a figueira, curar o rapaz somnámbulo. De modo que poida entón sentar cos meus axudantes, compartir un pouco o año e unha fecha do cáliz. Lembrade só que algúns deles son veganos e que un dos 12 veña a miña noite e me dea un bico. Mad. I went to Malta and there was a bookshop with name Mali. I was very pleased because in Latvian Mali means lie. Fui a Malta e había unha librería que tiña título Malik e gustoume moito porque Malik na miña lingua significa mentiras. But this is not connected to this book. Pero non ten que ver con este tema. Kur tu biji, man prasīja, un es sameloju. Melo, ka ausis kust, mani sabāra, melot slikti. Paraudāju, nožēloju un apsolīju sev, ka turpmāk melošu prasmīgāk. Kur tu biji, man prasīja, stāstīju ļoti ticamus, rūpīgi apsvērtus melus, īpaši piestrādādams pie intonācijas. Nu, galvas tika bažīgi grozītas. Tad man iedeva rendenās vakariņas, un visu acis atkal pievērsās televizoram. Biju labi pastrādājis, man ticēja. Pilnveidojos ikdienu, eksperimentēju sīkos nenozīmīgos melos, lai vajadzības gadījumā kvalificētos lielajos. Ar laiku, kā pamodināts nakts vidū, kažokā pratu iemelot siļķi, tonikā džinu, sirsniņā mīlestību. Bet daži labi sirsniņi to nespēja novērtēt. Kur tu biji? Es prasīju, un man sameloja. Ausis kustēja, vaigi sarka, acis vainīgi nodurtas grīdā. Kā tev nav kauna, es dusmojos. Vai tiešām tu vērtē mani tik zemu, vai tiešām es tev nozīmēju tik maz, ka tu atļaujies stāstīt tik primitīvus, neticamus un slikti sagatavotus melus? Tu laikam uz mani ļoti dusmojies, man asarām acīs prasīja. Nē, es meloju, itin nemaz. Tu viegli var iemācīties, bet tagad esi tik labs un izstāsti patiesību. Spriežot pēc visa, tai jābūt satraucošai un kailai, riskanti uzbudinošai. Retu reizi mēs to varētu atļauties. Mazu šotiņu džina ikdienas pustukšā pudelē, mazu siļķīti dzīves bēguma krastā. Mentiras. Onde estiveches? Preguntáronme e mentir. Mentireiro, o teu nariz está medrando, amoestáronme. Mentir é ruín. Chorei, arrepentíme e prometíme a mí mesmo mentir con máis habelencia de agora en diante. Onde estiveches? Preguntáronme. Contei embustes moi verosímiles, cuidadosamente calibrados, prestando particular atención á miña entoación. Vaites, abanearon incrédulas. velas as cabezas. Despois servíronme unha cea morna e os ollos de todos volvéronse cara ao tele. Conseguino, quéranme. Perfeccioneime día tras día. Experimentei con mentiras pequenas, intranscendentes, de modo que se fose necesario sería quen de mentir o grande. Co tempo, mesmo acordado no medio da noite, cheguei a mentir unha soga en patacas, xenebra en tónica, amor nun corazón, mais había corazóns que non eran capaces de apreciar. "Onde estiveches?" preguntei, e contáronme mentiras. O nariz medrou, as meixelas arrubiaron, os ollos tornáronse culpablemente cara abaixo. "Que vergoña", recriminei. "Tes tan mala opinión de mí, significo tan pouco para ti, que me contas estas mentiras tan primitivas, inverosímiles, tan mal galladas. Estás moi amosado comigo, non?" Preguntaron entre vagas. "Non", mentí, "para nada. Aprender é doado. Mais agora, pórtate ben e dime a verdade. Debe ser emocionante, núa, arriscada, excitante. Podemos permitírnoslo de cando en vez. Unha fecha de xenebra da botella medio baleira da cotidianeidade, unha soubiña nas praias das nosas minguantes vidas."